O Estadio Municipal da Alta acollerá mañá a partir das 5 da tarde o quinto trofeo de atletismo Barbanza organizado pola Concellería de Deportes da Pobra e a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza, con control técnico da Federación Galega de Atletismo. Reunirá as probas de triplo, salto mixto, lanzamento de peso e xavelina e carreiras de metros lisos en varias categorías. E, vai englobar unha serie de probas, por exemplo, o salto de triplo mixto, da categoría sub-16 en adiante, lanzamento de peso, categoría absoluta feminina, xavelina, absoluta mixta, e carreiras de metros lisos en distintas distancias, desde a categoría sub-8 en adiante. Esta non é a única cita co atletismo na Pobra esta fin de semana, xa que o domingo disputarase o Campeonato Provincial de Atletismo Aire Libre nas categorías Benxamín, Alevín e Infantil. O domingo, tamén na Alta, se vai celebrar o Campeonato Provincial de Atletismo en pista ao aire libre, nas categorías Benxamín, Alevín e combinados de Infantil. Organiza a Secretaría Xeral para o Deporte e colaboran o Concello, a Federación Galega de Atletismo, a Asociación Deportiva As Rías e a Asociación de Deportes e Atletismo do Barbanza. As competicións desenvolveránse en horario de mañá e tarde, entre as 10 e as 8.